Este cadro que vedes aquí é a única obra que conservamos no Museo das Mariñas da pintora Teófila Sassiaín. É unha doazón do veciño Juan María García Otero que nos axudou a sumar un dos cuadros desta pintora ao corredor dedicado a pintores e pintoras da cidade de Betanzos. Teófila non era betanceira, nacera na Coruña e dende moi nova destaca como pintora, sendo incluso portada do xornal da Voz de Galicia nos tempos da Segunda República. Foi becada pola Diputación da Coruña para continuar os seus estudos en Madrid e durante a primeira metade do século XX destacou como unha importante pintora da provincia. Nos anos 50 chega a Betanzos como mestra do Instituto Laboral, sendo profesora de debuxo e de pintura. E despois dos seus anos en Betanzos, vivindo na Rúa da Cerca, perdémoslle a pista porque parece que desaparece da faz da terra. E o misterio só se puido resolver fai uns anos cando o Instituto Francisco Aguiar publicou o libro do seu 50 aniversario, no que a profesora de matemáticas Carmen González Madrid explicaba nun dos seus textos que unha das súas grandes amizades no centro fora precisamente esta pintora, da que lamentaba que morrera sin familiares e sin amigos, sin a presencia de familiares e amigos cerca nun hospital psiquiátrico. Gracias a ese pequeno texto, desvelamos cal foi o final desta pintora e dende fai un tempo podemos decir que temos unha obra dela no Museo das Mariñas. A súa estética non se corresponde moito con outras obras que coñecemos da pintora e que hai noutros museos da zona, pero polo menos axuda simbólicamente a sumar o seu nome a de pintores como Sofía Feliu ou Rosina Martínez Barral.